Vamos alá. Bueno, vamos a iniciar, por lo tanto, este pleno. Primer punto, aprobación da ata da sesión anterior de 15 de xuño de 2019. Non sei se hai alguna cousa. A favor todos, unanimidade? Bueno. Sí, sí. Segundo punto, proposta da alcaldía relativa a cargos a desempeñar en réxime de dedicación exclusiva e réxime de retribucións e asistencia. Bueno, como tendes nas vosas mans, trátase da dedicación exclusiva do alcalde, neste caso co mismo retribución que viña percibindo ata a actualidade, de 44.294 euros. E, ademais, as retribucións por asistencia a plenos, comisións de goberno, comisións informativas, asignacións a grupos políticos e concelleiros, asistencias a plenos 75, de comisións de goberno 75, de comisións informativas 50 e asignación mensual por grupo político 100 euros e por cada concelleiro 10 euros. Eso é o que traemos a este pleno para a súa aprobación. Ben, nos temos que dicir que votamos en falta que houvese algún tipo de negociación previa a este pleno de Constitución, porque, a única xuntanza que tivemos foi basicamente para informarnos de cales eran as decisións que unilateralmente o grupo de goberno decidiu asumir para a organización desta corporación nos vindeiros 4 anos. Por lo tanto, temos que sinalar, despois iremos desenvolvendo, que os veciños deben saber que ni unha soa das propostas que o grupo municipal do BNG trouxe este pleno foron tidas en consideración por parte do goberno local. Eu creo que un mal comezo no que a metade prácticamente da poboación está absolutamente excluída nas decisións que asuma esta corporación. Polo tanto, ao longo dos seguintes puntos iremos desenvolvendo, pero, dende logo, creo que un mal comezo, como decía, que determina un xeito que facer que, curiosamente, se contradí con algúns dos anuncios que se fixeron, como sempre pasa, se estamos afeitos e todo por outra banda, no pleno de Constitución. Por lo tanto, nós, neste punto, imos absternos, coherencia co que fixemos, e iremos explicando ao longo dos vindeiros puntos cales son as razóns do noso posicionamento. Moi ben, votos a favor entón desta proposta. Partido Popular. Abstencións. Bloque Nacionalista. Pasamos ao punto terceiro, que é a proposta da alcaldía de fixación da periodicidade das sesións do pleno. A proposta é que os plenos ordinarios se celebrarán unha vez cada 2 meses, o último xoves de cada mes, correspondente ás 13 horas. No caso que coincida con día inhábil, celebrarase o día anterior á mesma hora, independentemente de que se celebren plenos extraordinarios cando se sexa oportuno. Ben, o que nos está impoñendo o grupo de goberno neste caso é o mínimo que marca a legislación para a celebración do pleno. Estamos falando de que en Soutomaior vai haber un pleno cada 2 meses, calquer tipo de decisión que se tome de acordo nun pleno vai a ter cumprida resposta ou terá que executarse ou, cando menos, fiscalizar se esa acción se levou adiante ou non 2 meses despois. Estamos a falar que se un pleno se celebra, por exemplo, en xaneiro, ata finais de marzo, non imos saber absolutamente nada de cal é o estado de tramitación, de cales son as circunstancias que pode levar a hora de fiscalizar ese tipo de iniciativas. Temos que dicir, ademais, que propuxemos ao grupo de goberno pactar o horario dos plenos. O que lle propuxemos ao portavoz do Partido Popular, el mesmo pode confirmalo, é chegar a un acordo para, en función das nosas responsabilidades, dos nosos horarios, tratar de acordar un horario. Insistimos, sentarnos e falar de si era posible acordar un horario que facilitase o exercicio da labor da oposición e que, ademais, nos creemos que permitise tamén a veciñanza que pudesen acudir a estes plenos. Ben, o Partido Popular apostou unha vez máis pola pisonadora e decidiu nin sequera sentarse a falar para ver cales eran as posibilidades de acadar un acordo. Insistimos, nin sequera sentarse a falar. Impoñen novamente os plenos a 1 do mediodía.
e cada 2 meses. A nosa proposta era que os plenos tivesen periodicidade mensual e que se realizasen cun horario pactado. Nin sequera levamos unha proposta previa, simplemente un horario pactado. Eu non sei se se lembra o alcalde de algunhas das cuestións que dixo no pleno de organización. Literalmente, sí, quero sumar o maior número de vontades a este proxecto. Supoño que este é o xeito que ten Agustín Reguera de sumar vontades. O reto que encaro como alcalde é o de ter un goberno aberto. Supoño que ter un goberno aberto, para Agustín Reguera, significa impoñer unilateralmente un horario dos plenos e deixar de lado a opinión de prácticamente a metade deste concello. O reto que afronto é seguir mantendo as portas abertas deste concello para todos e para todas. Seguimos agardando de que o grupo que representa prácticamente a metade deste concello teña as portas abertas para ter un local tal cal marca a lei. Seguimos agardando a resposta do portavoz do Partido Popular. Insistimos, algo que se establece na legislación. Entonces, si lóxicamente o que había política non nos permite que o grupo de goberno cumpra coa lei ao que respeta e termos un local, pois lóxicamente veremos na obriga de optar por outras vías. Dito isto, queremos decir que non se pode articular un goberno partindo da mentira dende o primeiro día. Non podemos dicir unha cousa e facer a contraria sistemáticamente. Insistimos, este grupo de goberno, estas persoas que están aquí, van a votar agora, negáronse sequera a escoitar, sequera a sentármonos e falar para, en función das nosas casuísticas, en función das nosas necesidades, en función das realidades que todos temos, poder chegar a un acordo, sequera sentarse a falar. Esta é a actitude do Partido Popular, as palabras levas o vento, cos feitos demóstrase quen é cada quen. Polo tanto, nos, lóxicamente, o noso voto vai ser contrario. Vai ser contrario porque, ademais, impide o normal desenvolvemento da labor da oposición, vai ser contrario, porque ademais creemos que é absolutamente injusto que co resultado electoral, coa representación que aquí traemos, se expulse do que é o labor de fiscalización ao grupo que representa prácticamente a metade deste concello, e creemos que, lóxicamente, non é tolerable que nin sequera o grupo de goberno se sente a falar. Niso tamén somos diferentes. A nosa proposta foi simplemente sentarnos e falar. Habería acordo ou non? Poderíamos coller o mellor acordo ou o menos malo. Pero eu quero que os veciños saiban que o Partido Popular nin sequera tivo a ben sentarse a falar. Lóxicamente, con esta actitude, o noso voto será radicalmente contrario. Moi ben, pois non, aos veciños eu creo que non fai falta dicirlle como son as cousas que os veciños pois xa nos conocen a todos, xa sabemos como actuamos cada un e, por tanto, eu creo que en ese sentido non hai que dar leccións de nada. Non se pode engañar dicindo que a fiscalización, se non hai pleno non hai fiscalización, non é verdade. Os plenos, a fiscalización é outra cousa, non é vir aos plenos a dar leccións, non? E, polo tanto, eu dicía que sumar vontades, claro que quero sumar vontades, o que non vou a facer é facer o que vos dé a gana a vos, non? Entonces, quero dicir, vamos a sumar vontades cando poidamos sumalas, e cando non poidamos sumalas, pois, bueno, pois nós teremos que gobernar, que para eso nos elixiron, non? E, polo tanto, iso é o que imos ir facendo. Eu creo que durante estes últimos 4 anos resultou ben o horario plenario e resultou ben. Sí, teño que dicir que sí. E, polo tanto, como resultou ben, a noso entender, porque, claro, nós temos que falar ao noso entender. E ao noso entender, pois, home, veuse reflexado nas urnas, non? E, polo tanto, creo que esa é a cuestión. E, polo tanto, nós traemos esta proposta que non vos parece ben, pois, mira, a nós parecenos ben. E, polo tanto, por eso a traemos, senón non a traíamos, non? E, polo tanto, é o que nós creemos que é bo para este concello e bo para os nosos veciños e vecinas. E, polo tanto, imos... Eu creo... Sí. Eu creo que hai unha... xa non estamos afeitos, non? Estes intentos de manipulación dialéctica. É dicir, aquí non estamos falando de que un horario sexa mellor ou peor. Aquí trátase de sentarse a falar. Trátase de que non que houvese un acordo ou non decidir o horario que a nos dé a gana. Non faltemos a verdade. Non.
Iso sería previo, sería posterior. Digamos, sentados a falar, despois dunha negociación, non hai un acordo, e non temos claros cales son as ofertas que cada un podería facer, bueno, pois podría estar de acordo no que dis, pero non, non. Nin sequera vos sentastes. Sí. No. Mira, tes aí o portavoz do grupo de goberno, si pode verificarche se lle propuxemos ou non un horario acordado, pactado, literalmente. Pregúntalle ao teu compañero, se non tendes comunicación entre vos, deberíamos mellorala. Podes verificarlle, poderá verificarche se a nosa proposta foi un horario pactado ou non. Non o horario que nos quixeramos. Non. En ningún momento propuxemos ni un só horario enriba da mesa. Ni un. Propuxemos horario pactado. O que pasa que cando entendemos a vida municipal como un rolo, como unha pisonadora, pois vimos con estas cuestións. E se non houvese o acordo despois, pois mira, incluso podría estar de acordo. Se non houvese o acordo de poñer os nosos horarios laborais, de poñer, bueno, pois as casuísticas laborais de cada un para tratar de facilitar e de conciliar este labor cos nosos traballos. Bueno, pois mira, pois non hai acordo, pero nin sequera o exercicio de sentarse a falar. Ese é o concello aberto que propoñemos. E despois, claro, chama a atención, creo que nos foi ben, decides vos, por horario. Mira, eu insto a que lle preguntes aos meus alumnos de segundo de bacharelato que teñen a selectividade, que están agobiados a de aulas que tiveron que perder para que eu puidese estar aquí representando os meus veciños. Pregúntalle a eles se lles foi ben, pregúntanos a nós se iso interfire ou non na nosa dinámica laboral. Entón, eu creo que con esas situacións que tides, crees que nos foi ben, e falas do horario que nos dé a gana, non. Nos en ningún momento propuxemos un horario que nos dé a gana. Nos falamos de sentarnos e pactar un horario. Literalmente, SIC, horario pactado. Non vos deu a gana a vos, e non de decidir un horario ou outro. Non vos deu a gana, sequera, de negociar. En iso estou de acordo, os veciños cada vez máis decátanse. Sí, absolutamente de acordo. En eso estamos absolutamente de acordo. Estamos totalmente de acordo. Absolutamente, por eso estamos como estamos. Exacto. Ni máis ni menos, ni máis ni menos. Estamos como estamos. E por eso a nosa decisión é a proposta esta e ímola votar, que para eso votaron os veciños primeiro, antes que a nós. Exacto. Votos a favor desta proposta do Partido Popular, a favor, e votos en contra desta proposta, os 6 do BNG. Entón, queda aprobada a sesión, porque así o decidiron tamén os veciños. Proposta número 4. Creación e composición das comisións informativas permanentes. Bueno, pois propónse as comisións informativas de Comisión de Obras, Urbanismo, Servicios e Medio Ambiente, Comisión de Xuventude, Cultura e Participación Veciñal, de Réxime Interior e Personal, de Igualdade e Benestar Social, Ensino e Sanidade, Comisión de Tráfico. A de Persoal e Réxime Interior terá competencias en todos os asuntos non incluídos en unha das anteriores, e a de Contas actuará tamén como Comisión Informativa Permanente de Economía e Facenda. As comisións estarán integradas por 4 membros do Partido Popular e 3 membros do BNG, e celebrarán sesión ordinaria coa antelación suficiente ás sesión plenarias. Ben, eu creo que as comisións teñen dúas cuestións, non é tanto que se establezan as comisións, que niso podemos estar de acordo. Nós, lóxicamente, temos outro proxecto, outro xeito de distribuir as áreas de goberno, pero o problema non é que se convoquen as comisións, que se establecen as comisións ou non, senón a utilidade das comisións. Vimos de ver que ata aquí o grupo de goberno que viña moitos casos sin sequera ler os temas que viñan as comisións. Remítome as actas, remítome os vídeos, bueno, non os vídeos que non hai das comisións. E algúns momentos que eu creo que deberían quedar para os anais do que non debe ser un goberno, non? Entón, bueno, nos neste sentido creemos que lle corresponde ao goberno establecer esas comisións. Insistimos, o que nós queremos é que as comisións teñan utilidade para algo, que sexan aquí, que teñan un certo valor, que permitan axilizar e mellorar as decisións que se adopten no pleno. E claro, como goberno que sodes, corresponde vos establecer esas decisións, non simplemente aquí imos externos porque non nos corresponde a nós, porque sodes un goberno pola lei electoral, non polo voto mayoritario dos veciños.
Quer dicir que os veciños votaron. Estou totalmente de acordo que os veciños deixaron clarísimo cal foi o sentido do seu voto. En tanto en canto manifestaron o seu voto a opcións que públicamente dixemos todos que apostábamos polo cambio. Lóxicamente pareceme, bueno, pues de un pouco de mal gusto, non, desprezar a centos de veciños que pola lei electoral non teñen aquí representación, mas que sí manifestaron cal era o sentido do seu voto e cal era o que querían. Sodes goberno, xa vos dixemos, legalmente, un goberno que respetamos moitísimo, pero os veciños de Soutomaior votaron moi maioritariamente para que vos non estiberades aí. No, se votaran así, votarían vos a vos, e non a nós. Non te interrumpín, de verdade. Sí. Os veciños, é unha cuestión como en Barrio Sésamo, vaya, de sumar. Sí. Os veciños votaron moi maioritariamente a forzas políticas para que manifestamos a vontade de cambio antes das eleccións. Todo o mundo sabía o que votaba. Lóxicamente, hai unha lei electoral que é como é e que nos respetamos moitísimo. É a electoral que vos deu o goberno, pero que a maioría da xente asumídeo. Hai que asumir, igual que nos asumimos que legalmente formades este goberno, vos tendes que asumir que maioritariamente o pobo de Soutomaior votou para que houvese cambio. Entonces, hai unha lei electoral que nos respetamos moitísimo. Entón, como legalmente aí non hai dúbida, corresponde a este goberno crear as comisións que considere. Nos, lóxicamente, non é o noso proxecto, pero entendemos que é un labor do goberno e, polo tanto, ímonos a estar. Nós non despreciamos a nadie, pero a nadie absolutamente. Quer dizer, eu o que non vou a facer nunca é atribuirme os votos que non me votaron. Vounos a respetar absolutamente, pero non os vou a atribuir, nunca jamás. Nunca jamás. A ver se alguén aquí se quere atribuir os votos que non nos votaron. Entonces, aí mal andamos. Eu atribúllome os nosos votos. Supoño que vos atribuiré, e nunca podrei falar polos demais. Eu falo por nós. Eu falo por este grupo político. Non vou a falar por outros que non están aquí. Outros que non están aquí tendrían que decir que é o que lle interesaba. Se interesaba cambio ou non, É dicir, iso de falar polos demais é gratuito, É gratuito. Claro. Eu falo por min, eu falo por nós. Non falo polos demais, A min enseñaronme que falar polos demais a veces un equivócase. Entón, eu falo, e nós falamos, polo que nos corresponde. Porque polos que sabemos que nos votaron. Ora, polos que non nos votaron, non podo falar por eles, nin podo saber o que querían. Claro, iso é un atrevimiento, falar polos demais, que bueno, pero bueno, en todo caso, cada un fala por quen quere. Repitamos. Sí, pero... eu creo que o problema non é tanto... perdón, teño que réplica. Sí, pero vamos. Eu creo que o problema non é tanto de falar, verdade? Eu creo que o problema é escoitar. E cando unha persoa fala sin escoitar, pois pasan estas cuestións que vimos de ver por parte dun alcalde. Dice, vamos a ver, o problema é que esas forzas políticas que non teñen representación, lóxicamente a legalidade aquí están, manifestaron por activa, por pasiva, por perifrástica na campaña. Outra cousa que, cando nos dicen cousas que a nos non nos gustan, non queremos escoitar, o que parece que se quere atribuir, según que discurso, sodes vos. É dicir, eu simplemente escoitei e traslado aquí o que manifestaron públicamente, está público e publicado, pode consultar calquera veciño, aí para velo. Entonces, que a lei electoral é como é? Por suposto. É que nos legalmente non temos ningún problema en recoñecelo, traslados os parabéns, o que faga falta, por suposto. Agora, socialmente, cousas son como son. E a xente votou o que votou sabendo cales eran, sen dúbida, clarísimamente, sabendo cales eran os posicionamentos de cada un, porque son públicos e publicados. Dito isto, pero aínda que non fose así, que un goberno, cunha maioría absoluta, aínda que pagamos como a ti e nos esquezamos deses 200 e pico veciños, pero que, aínda que fose así, que un goberno que está aquí, por 43 votos de diferenza, teña esta actitude de nin sequera sentarse a falar, pois eu creo que dice moi pouco de vos. Dice moi pouco. É dicir, hai unha cuestión, é dicir, aquí hai unha representación de prácticamente a metade do concello está nun lado, outra metade no outro.
0,9% de diferenza, creo que é o vosso favor. E iso vos dá dereito a tomar decisións con maioría absoluta? Sí. Dereito legal? Sí. Agora, os veciños, a miña obriga é chegar aquí e trasladar cal é a actitude deste goberno, que lonxe de buscar a cooperación e os concellos abertos dos que falábamos hai escasamente unha semana, veñen aquí coa pisonadora a tratar de impoñer decisións, insisto, sen sequera sentarse a falar. Iso creo que é o que está pasando e a vos obriga é facer o que vos consideredes, para iso tenes maioría absoluta, a nos obriga a denuncialo, a democracia. Por suposto, iso é o que ten a democracia, que eu este discurso, como levo escoitando tantas veces, este pleno é, se o vemos os plenos anteriores, son todos iguales, sempre escoitamos o mismo, entendes? E a xente se ve que, bueno, que ten outra percepción, que non debemos ser nin tan malos nin tan elefantes, e, polo tanto, siguen confiando en nós, tamén siguen confiando en nós. Polo tanto, eu creo que eso, como dixen antes, xa votaron antes e agora votamos nós. E, polo tanto, imos a votar. Proposta da alcaldía da creación e composición... Sí, pero vamos acabando, porque, claro... Creo que non. Vamos a ver, estades vindo aquí... No, é que... Vimos aquí a propoñer un pleno cada 2 meses. É o único momento no que o 46 e moito por cento deste concello que nos votou vai ter representación. Se ata iso nos queredes escoitar tempo de palabra, pues bueno, tamén deixano ben claro. O de repetir tantas veces, é dicir, discrepo, pero que, aínda que así fose, repetiremos as veces que sexa necesario. Sí, eu tamén. Porque, por suposto que vos tamén, pero que ademais vos o vosso resultado, pero nos conoso, a xente marca o noso camiño, somos o único grupo que medrou porcentualmente, sí, todo o que queiras. Por suposto, todo o que queramos, se incrementou. Sí, eu non teño ninguna dúbida de que a realidade é a que. Agora, eu insisto, aquí unha cuestión é como un goberno con esta aritmética electoral actúa. Eu teño claro, eu no seu ensinamento trataría de buscar acordos, trataría de buscar consensos. Vai igual que vos esteades noutra liña, vos credes que vos sodes os donos absoluto, da igual de gobernar unha parte deste concello contra a outra parte, obviar e nin sequera atender a uns posibilidades de acordo, sentarnos a falar, nin sequera iso tendes a ben, entón, bueno, legal, absolutamente. Tende maioría absoluta, sen ninguna dúbida. Agora, eu creo que iso, e incluso tamén no humano, determina un xeito de facer co que eu non estou de acordo. Eu creo que coa aritmética e coa polarización que hai agora mesmo nesta corporación, neste concello, que se manifestou no sentido de votos, o que os veciños demandan de nós é acordos, e non que pasedes a pisonadora como vindes a facer aquí hoxe. Estamos falando da composición das comisións, que nadie se perda, porque isto parece que estamos falando aquí de outra cousa. Entón, claro, aquí se nos interesa mezclar todo, mezclamos todo, e me parece moi ben, porque o minuto de gloria sempre sabe ben. Pero, quero dicir que, para centrarnos, estamos falando da composición das comisións. E, entonces, bueno, podemos votar se estamos de acordo coa creación desas comisións. Eu entendo que facerse o victimismo a veces en política funciona, pero, bueno, isto xa levamos observando tantos anos que bueno, que xa non nos colle por sorpresa. En todo caso, pareceme ben. Vamos a votar, polo tanto, a proposta que é da creación e composición das comisións informativas. Votos a favor. 7 do Partido Popular. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Bloque Nacionalista. Bien, ahora pasamos ao punto 5º, que é proposta da alcaldía relativa á delegación de atribucións do Pleno na Xunta de Goberno Local. Isto é a delegación de materias que a Lei 11/1999 do 21 de abril pois permite aos concellos e aos plenos de delegación de algunhas materias na Xunta de Goberno Local. Un tema absolutamente legal para que a agilidade
das comisións de goberno poidan sacar adiante temas que de outra forma serían máis longas. Por lo tanto, esta é unha delegación que facemos porque así non o permite a lei, e é unha delegación que se fai habitualmente en todos os concellos onde poden facelo, e, polo tanto, non é nada raro, nin nada... Eu xa sei que isto vai aparecer o de sempre, pero vamos, que xa sabemos tamén cal é a resposta. Por tanto, tenes a palabra. Sí, vou a empezar e despois continuar o meu compañeiro. Unha cuestión, é dicir, eu tamén quero que quede claro que os veciños, os enreguera, cando lle solicitamos, deben sabelo, non? Os veciños, cando solicitamos chegar a acordos, e decimos que o Concello se nega, lle chama victimismo. Eu creo que nós, nin os veciños, estamos facendo victimismo de ningún tipo. Propoñemos chegar a acordos. E eu creo que para a mostra, un botón, os veciños, vamos a continuar coa súa lógica, deben entender que victimismo, que vamos a fialo todo para que eles o poidan saber. Plenos cada 2 meses. Poderían facerse mensualmente, para que poderamos ter voz, cando menos, e opinar. Mas non, cada 2 meses. Plenos a 1 do mediodía, sen sequera este goberno sentarse a falar. E plenos onde algunhas das atribucións que lle corresponde ao pleno, pois este alcalde, a súa maioría absoluta legal, impecablemente legal, decide valeirar de contigo. Para que? Pois para que os plenos sexan meramente un trámite, esas malas gripes. Non engañemos a xente, hombre. Non engañemos a xente. Joder, xa está ben. Non te interrumpí. No, sino que pasa que, hombre, no, estou absolutamente traición. Xa son moitos anos en isto, amigo, que non, hombre. A ver, no. Ten respeto, por favor. Mira, Absoluto, hombre. Eu escoiteite, sen ningún problema, falamos, e que ademais de non chegar a acordos, e que nin sequera vos guste escoitar. Entonces, por favor, ten respeto, ten educación, eu non te interrumpín para nada, e agradecería que a min me dices falar, polo menos, se non é moito pedir que nos deixeres falar. Entón, polo tanto, non estamos enganando a ninguén. Aí está ese documento, colgarase na rede, todo o mundo verá cales son atribucións que lle poden corresponder ao pleno e que directamente se van a delegar en xunta de goberno. Os veciños deben saber que no pleno está representada a vontade do pobo de Soutomaior, nas xuntas de goberno só está representado o PP. Entón, atribucións do pleno van pasar á xunta de goberno. O que debía ser algo no que cando menos se poidese escoitar, opinar, porque ni sequera cuestións que viñesen este pleno, digamos, van a ter un cambio da aritmética política que temos aquí. Pero, simplemente, que esas cuestións tivese que pasar polo pleno, van a pasar directamente pola xunta de goberno. E así, os veciños, pois non terán, ata que vayan chegando os informes, pois a posibilidade de que esas cuestións pois se poidan valorar coa suficiente interacción, e ademais eu diría que na fondura que merecen contrastando ideas. Entón, as actas da xunta de gobernos chegan pois moi a posteriori, en ocasións, chegan pois cunha certa dificultade para traballalas, entón cuestións que habían de ser tratadas, debatidas e opinadas neste pleno, pois pasarán a ser directamente xestionadas pola xunta de goberno. E dicimos máis, entendemos que en ocasións, porque facilitar a axilidade no que é unhas determinadas áreas de goberno, algunhas destas atribucións estaríamos dispostos a falalas, a negocialas, e a que houvese un acordo tamén sobre que cuestións creemos que si son susceptibles de pasar polo pleno e cales non. Entonces, temos que ver tamén como tristemente, outra vez, o goberno do Partido Popular decidiu empregar a súa metade da poboación, que lle dá a maioría a súa metade de representatividade, que lle dá a maioría absoluta, contra a outra metade do Concello. Non como, contra. Entonces, eu creo que agora o meu compañeiro Diego explicará un poquinho máis polo miúdo isto, pero creo que quede claro que esta é a actitude que novamente está tendo o goberno do Partido Popular. Bueno, primeiramente non entendemos cal é o problema que pasan polo pleno a concertación de operacións de crédito que xa contía acumulada dentro de cada exercicio económico este 10% dos recursos ordinarios, quere dicir case medio millón de euros.
o sea, é un problema xa de transparencia completamente, que se vacíe o pleno completamente de competencias para que se leven as xuntas de goberno e goberne única exclusivamente o Partido Popular, sen ningún tipo de aceptación de opinións contrarias, de diversidade, de pluralidade política, de transparencia. E o que é o peor, o Partido Popular o que quere é gobernar contra a vontade democrática do pobo de Soutomaior, gobernar dende uns e para uns, única e exclusivamente. Ou senón, e se é por un problema de eficacia, nos solicitamos que antes de que estas materias, que lle corresponde a súa decisión ao conxunto plenario que representa o conxunto completo da poboación de Soutomaior e non a metade que vos representades, se convoquen con anterioridade as comisións correspondentes para que nos podamos aportar, podamos dar ideas e gobernar conxuntamente. Digo, se non se fai isto, o Partido Popular o único que está demostrando é a irresponsabilidade de seguir bipolarizando este pobo. Se realmente queredes gobernar e sumar vontades e un goberno aberto, agora mesmo, e coa aceptación de que se vaya todo isto antes das comisións, tedes unha oportunidade perfecta para demostrar. Agora vamos a escoitar as cousas dúas veces, porque basicamente que dixo o portavoz repetichelo ti. Por lo tanto, o que propoño é que, bueno, que as digades as veces que queirades, non? Me parece moi ben. Pero isto non é un goberno non é un bipartito, Está aquí un goberno que ten maioría absoluta de momento e hai pois unha oposición que está pois moi cerca desa maioría absoluta, pero que de momento non a ten. Por tanto, a mí me parece moi ben que queirades un cogoberno, me parece lícito, pero nós, como goberno que nos elixiu os veciños de Soutomaior e nos deron esa maioría absoluta, vamos a actuar responsablemente e vamos a gobernar. Chegaremos a acordos, como dixen no pleno de investidura? Fenomenal. Que non cheguemos a acordos? Pois nós temos que decidir e, polo tanto, nós imos a seguir na liña e que non estamos facendo nada distinto do que fixemos ata de agora. E vamos a seguir na liña que a xente pois votou. E neste caso, pois sigo dicindo que a xente votou antes e nós votamos agora. E, polo tanto, pois isto é o que vos podo dicir. E se isto non ten tanta importancia como dice Diego, tampouco non vexo que teña, é dicir, a transparencia é absoluta, é que recibides as actas non sei, ti eres novo, mellor non o sabes, pero recibides as actas das comisións de goberno de todas as comisións de goberno. A secretaria está aquí para dar fe e a axilidade, pois, tentaremos de que sea a maior posible, pero absolutamente todo o que pasa nas xuntas de goberno, que non son comisións de goberno, pois son xuntas de goberno local, pois as actas están aí, todo recóllese estrictamente todo o que ali pasa e aí estaredes informados de todo. Vale, varias cousas. No, sodes un equipo non, pero hombre, sí, eu entendo, pero xa, no, claro, pero vamos a ver se nos vamos ordenando. Claro. Eu entendo que se xades un equipo, pero que non vamos a falar son todos os membros do quer dicir, eu entendo, pero tendes que entender que isto é un pleno, non é unha tertulia. Eu podo filar a palabra, sí. Non sei se ademais de anular a vontade do povo a hora de poder participar nos órganos e tomar as decisións plenarias, tamén se nos vai impedir a falar, que se vai anular a vontade aquí. Ti eres nova, estás de broma, non? Supoño. Ti eres nova, estás de broma. Ou non tes visto os plenos que se aquí deste... Digo se estás de broma, Diego. Non, para nada. No, claro. Digo se estás de broma. Entendo... A broma parece que un alcalde faga a intervención que fixeches antes de cara a duplicidade de intervencións. Iso sí que parece unha broma. Home, non, está aí para ver. Non sei se porque son novo queres No, traballar, está aí para ver, Vale, no, está para ver, Diego. Sí, correcto. No, está para ver. E vais a mirar. Está para ver. Sí, que a ti gusta moito. Primeira vez. Segundo, o da transparencia. Se non é un tema de transparencia, por que hai tanto problema? Porque se celebren anteriormente as comisións en tratar ese tema ou que eses temas veñan a pleno. Se non é un problema de transparencia. Primeiro, o tema das actas, que chegan despois. As actas chegan de posteriori. Se dis que queres chegar a acordos, haberá que convocar os órganos nos que se chegan a acordos. Vale, non se está decidindo, entón, o goberno non está decidindo, está impoñendo, porque o que nos estades dando son as actas dos acordos aos que chegastes. Claro. Non, pois entón... Como marca a lei. Como marca a lei, claro, porque marca a lei, pero non a ética. No, marca a lei e a ética tamén. Podedes gobernar de acordo á lei, por iso gobernades de acordo á lei. Efectivamente. Iso ninguén o dubida, o dixo o noso portavoz varias veces, iso ninguén o dubida.
pero que estades facendo unha responsabilidade para co pobo de Soutomaior. E que conste, anulando a vontade da metade dese pobo. Por que anulando? Anulando a vontade da metade dese pobo que optou por outras forzas políticas. Isto, xa cho dixen antes. É un goberno e non é un bipartito. Ninguén di que sexa bipartito. Non é un bipartito de momento. Non é un bipartito. Entonces, nós, cando cheguemos a acordo, chegaremos a acordo, e cando non cheguemos a acordo, teremos que gobernar. Eso vai a ser así. E iso vai a seguir sendo así. Repito, para chegar a acordos hai que convocar os órganos. Claro, e convocaránse cando sea necesario para chegar a acordos. Cando dicta a lei. Cando sea necesario para chegar a acordos. Cando dicta a lei. Por certo, a lei tamén dicta que temos dereito a ter un local neste concello. Tamén. Sí, señor. É unha cuestión, antes de contar, porque é unha cuestión, decir, eu creo que perdón, teño palabra. Tes a palabra, pero... Vale, grazas. Eu creo que aquí hai unha proposta. O que é como non escoitamos, pois nin sequera nos enteramos. Aquí hai unha proposta de que esas cuestións, cando menos darnos a falar, antes de que vaya a Xunta de Goberno, se poidan tratar nunha comisión, nin sequera no pleno. Nunha comisión, faise así en tantos outros concellos. Entonces, aquí a cuestión non se trata de facer bipartitos. Nunca faríamos un bipartito con vos, Dios non lo teña lonxe da porta. Bueno. A cuestión é que esa proposta que está enriba da mesa, tal cal se fai en moitos concellos, é que antes de que vaya a Xunta de Goberno se poidan tratar na comisión. É dicir, que a metade da representación do pobo de Soutomaior poida ter coñecemento deses acordos e se poida opinar, contribuir e colaborar e chegar a acordos. O que estamos propoñendo é en termos absolutamente constructivos. E despois, é dicir, lóxicamente, é imposible chegar a acordos se non nos sentamos a falar. É imposible. É dicir, aquí manifestamos a vontade de chegar a acordos, pero cando lle poñemos ao portavoz do PP enriba da mesa a posibilidade de chegar a estes acordos, ni sequera nos sentamos a falar. Esa é a coherencia de que falades. Ese é o vosso Soutomaior aberto do que falabades. A ver se demostrades paixón por Soutomaior, pero por todos os veciños de Soutomaior, e non só paixón polos veciños que votaron ao PP. É dicir, eu creo que hai que representar a todos os veciños e polo menos o mínimo que nos piden é sentarnos a falar. Despois que pode haber acordo, non o pode haber. Bueno, pois iso forma parte da dinámica política de calquera organización. E despois, a ver, hai cuestións que se teñen que ver co respeto, É dicir, que un alcalde veña aquí a decir que isto está nunha tertulia, de que temos peles novos, ese tipo de cuestións, créeme que son moi pouco elegantes da súa banda. Nos estamos aquí a propoñer, aquí podemos discutir con certa vehemencia, pero de verdade que esas cousas, ao meu xuizo, e dando humildade máis absoluta, creo que están fora de lugar. Eu creo que non lle faltei absolutamente o respeto a ninguén, pero a ninguén. Nunca o fixen ni o farei. E a mí me gustaría, porque falades de que o PP goberna para os que nos votan, é que a mí me gustaría saber quen nos votou. Eu non sei se ti sabes quen vos votou a vos. É que a min, de verdade, que hai cousas que me preocupan. Hai cousas que me preocupan, é que gobernades pos que vos votaron. É que a mí me gustaría saber que esa xente, toda esa xente que nos votou. Porque eu, cando entra alguén pola miña porta, xa me gustaría saber por quen votou ou non. Xa me gustaría. É que, claro, a veces a verdade é que, a verdade é que a palabra aguanta todo, tamén como o papel, non? Pero moitas veces me gustaría. E, polo tanto, eu creo que ese tipo de cousas xa, en algún tempo se podían dicir, os caciques e aqueles que gobernan pos que os votan e tal. Porque eu quixera saber quen nos votan. Aqueles que co carnet chegaran ali, eu voto polo PP, eu voto polo Bloque, eu voto polo PSOE. Entón, vamos mirando a ver, e aquel non nos vota, aquel sí, aquel... Pois eu creo que... Non sei se en algún tempo pasou eso. Na actualidade todo o mundo vota por quen quere, por quen lle dá a gana, e afortunadamente estamos nese momento democrático que cada un fai o que quere, o que lle dá a gana, e o que pensas que vota non vota, e o que non vota, xa sabemos o que é a política, non? E polo tanto eu creo que dudar de que uns estemos gobernando para quen nos vota me parece moi fuerte en todo caso.
Imos votar, por tanto, a proposta... Última réplica. A ver, pero... A cuestión é que ao final, é que, de verdade, hai cuestións que non se poden traer aquí con esa frivolidade, home. Hai que, eu creo que a veciñanza agarda un pouquiño máis. Claro que non se trata de ver que persona vota e que persoa non vota. Teño serias dúbidas de que algúns que a nos trasladaron vaya se saben como as gastades e como se xestiona o voto. Pero vaya, iso son outro debate. Aquí non se trata de decir se esta persona votou ou non votou. Aquí trátase de que hai unha porcentaxe de prácticamente a metade deste concello que votou por unha forza política diferente a que está no goberno. Hai un equilibrio de forzas que de prácticamente empate técnico que o que vos tedes maioría absoluta por 43 votos. Ante esa situación é lexítimo que nin sequera este goberno se sente a falar. Iso que estamos repetindo. Da igual quen fose quen votara. Claro que o voto é secreto. Só faltaba. Pero non se trata de quen sexan as persoas, sendo que hai unha porcentaxe que, lóxicamente, votou unha determinada representatividade e hai unha porcentaxe aínda maior que votou para tratar de que este goberno, que a lei electoral vos dá, que é impecablemente legal, non estivese aí. Pois esa é a realidade, manifestada públicamente. Non vos gusta nada escoitalo porque resulta que a realidade é teimuda. Entonces, ante esa realidade, que facemos? Dicimos quen vota, quen non vota, non? Nós o que estamos propoñendo é que co equilibrio de forzas que hai hoxe por hoxe no Concello de Soutomaior, o lóxico e o sensato é que este goberno, polo menos, se sentase a falar. Só iso. Sentarse a falar. Tratar de convocar unhas comisións que é o que estamos propoñendo. O que estamos propoñendo é que nesa proposta que vos facedes, simplemente que eses temas que aceptamos que en aras da axilidade, bueno, pois que non se traten no pleno, pero que polo menos pasen antes por comisión para que simplemente poidades escoitar. Escoitar. Pero como semella que aquí o que se di, pois bueno, se entra por un orello e sale polo outro, bueno, pois nós creemos que non debe ser así. E ademais creo honestamente, que esa é a vontade da maioría do pobo de Soutomaior. E por iso temos o equilibrio de forzas que temos. Ahora, vos apostades polo rol e pola pisonadora? Vos mesmos. No, si, o dos votos dixe Cherutino non dixen eu, quero dicir que, claro, é veralo no vídeo, se queres, claro, claro, non o dixen eu, iso dixe Cheruti, e, polo tanto, por iso o quixen aclarar, non é que eu, quixen aclarar, e, polo tanto, eu creo que isto está claro, tamén, ti mesmo dixeche que isto é o que se suele facer en moitos concellos, casi todos os que onde o teu partido pode facelo tamén o fai, e iso é evidente, non? Polo tanto, isto non é ninguna cousa rara que se faga solo en Soutomaior, o de delegar as atribucións na Xunta de Goberno Local, que así o establece a lei ademais. Polo tanto, eu creo que iso está moi claro e que non é unha cuestión de transparencia, ni unha cuestión de información, ni unha cuestión de axilidade, e de que, efectivamente, onde os outros partidos políticos gobernan, pois tamén o fan, e iso é así. Por lo tanto, vamos a votar esta proposta da alcaldía. Primeiro, eu entendo que non aceptamos a proposta que fixemos. Non, a proposta do Partido Popular é a que é. Claro, pero que además do Partido Popular tens que entender que nesta corporación hai outros veciños. No, pero a proposta que vamos a votar é a que ven ao pleno. Que nos facemos unha proposta para que se modifique, que cheguemos a un acordo para tratar de que esas propostas que van a estar na Xunta de Goberno pasen antes pola Comisión. Nos entendemos, como usted dicindo, está demostrando, o Partido Popular tampouco quere aceptar ese acordo. E digo isto que pasa polas comisións porque neses concellos, nos que ti falas, pois pasan polas comisións. Nos sí, noutros non. Bueno, vale, pois non é verdade, o que estamos propoñendo é que con este equilibrio de forzas, o que propoñemos é que a veciñanza que depositou o seu voto en nós, pois que poidamos, cando menos, estar nesas comisións e coñecer cales son as cuestións que se van a abordar na Xunta de Goberno con anterioridade a que esas cuestións se executen. O que aposta polo Partido Popular, e a decisión que toma é negar que isto pase por comisión e que eses temas se traten únicamente en Xunta de Goberno onde só está representado o Partido Popular. O BNG, propón que todos eses temas se aborden aquí con transparencia para que todo o mundo poida coñecelos. O Partido Popular, por unha maioría absoluta impecablemente legal, decide que eses aspectos se aborden só
na Xunta de Goberno onde só están representados o Partido Popular e ninguén máis que o Partido Popular. Creo que queda claro. É que máis dicio tan claro o nombre, Xunta de Goberno Local. Non hai máis que dar máis explicacións, é Xunta de Goberno Local. Entón, a Xunta de Goberno Local está formada polo Goberno Local. Creo que non fai falta entender moito desto, non? Quer dicir que a propia é un órgano de goberno e, polo tanto, está formado polo goberno do Concello. E visto isto, vamos a votar a proposta da alcaldía relativa á delegación de atribucións. É que isto non dá para máis. A ver, creo que non É que isto non dá para máis. E se levarán as comisións cando así o decidamos e cando vexamos que non... Claro, é que... É unha cuestión de que ti falas de Xunta de Goberno Local, pero resulta que aquí estamos traballando de atribución do Pleno. Do Pleno na Xunta de Goberno Local. Claro, efectivamente. Xunta de Goberno Local. E o que estás facendo é quitar atribucións deste Pleno para levar a Xunta de Goberno Local. Estás utilizando a vosa maioría absoluta para que unhas atribucións que legalmente lle corresponden ao Pleno a través dunha ferramenta xurídica tamén legal que ninguén cuestiona. Bueno, pero é legal, non? Sí, pero se fala... Vale, aquí non se trata... Pero se legal tamén é a maioría absoluta que tendes a pesar de que a maioría da xente votou polo cambio. Non, se iso nunca o cuestionamos. Entonces, a cuestión de que Xunta de Goberno Local, pero atribucións do Pleno. Entonces, o que estades facendo é quitar atribucións do Pleno para metelas na Xunta de Goberno Local onde só estades representados vos. É onde vos vades a ter toda a información necesaria para que sepades o que se fai en calquer Xunta de Goberno Local. E aquí hai un equipo de goberno e hai unha oposición. E iso está clarísimo e así, pois, así o estamos transmitindo todos, non? De feito, aquí estamos traballando na posición... Efectivamente. E, polo tanto, como dicía antes, a xente, os veciños votaron hai un mes, ou o que sea, e agora votamos nós. Pois votos a favor da proposta da alcaldía do Partido Popular e votos en contra do Bloque Nacionalista. Bueno, vamos a ver, punto, se vos parece, o 6 e o 7, bueno, non sei se queredes... Bueno, ben, o 6 é proposta de nomeamento do representante no Consello Escolar de Infantil e Primaria Manuel Padín Troiteiro. A proposta é que sexa Fátima Vidal a representante do Concello. Nos imos absternos nesta proposta xa houve varios debates sobre isto en varias ocasións, simplemente entendemos que é un labor moi importante, entendemos que é un labor que debe facerse con diligencia e con eficacia, entón agardamos que, bueno, toda a sorte do mundo nese traballo e que o cumpla con diligencia, asistindo a todas as convocatorias que haxa e coa maior eficacia posible. Un matiz con respecto ao que decías antes, que creo que tamén é importante, ao latiño este que ven dicindo o alcalde neste pleno, a xente votou e agora votamos nós. Por suposto, a xente votou a todos. Agora só gobernan uns poucos contra o resto. Ese matiz simplemente. No, contra non, simplemente ese matiz. Contra non, a favor de todos sempre. Esa é a nosa opinión. É a miña, é a nosa, é a nosa, a vosa tamén, pero moitísimo, ademais. Sí, máis do que vos pensades. Punto 7, proposta no momento de representante da corporación no... abstención. Representante no IES Soutomaior, tamén é pois a mesma, Fátima Vidal. O mesmo. Abstención do BNG a favor do Partido Popular. E o punto 8, coñecemento das resolucións da alcaldía en materia no momento dos talentes do alcalde, que son Ramón Ángel Fernández, Noelia Ocampo, Cristina González e Fátima Vidal. E o 9 é informe da alcaldía sobre a Constitución. Non, vamos a opinar sobre isto. Simplemente que nesta... Isto é dar a coñecer, sí, hombre, pero... Entón, simplemente a cuestión que se está dando é a resolución... É a 498/19, non? Sí. A de nomear os membros da Xunta de Goberno Local. No, este é a dos... Estas son... Sí, este é... Espera. Este é a de... Membros da Xunta de Goberno Local, sí.
Sí, hai unha de tenentes de alcalde e outra de xunta de goberno local, sí. Decir máis cosas, simplemente insistir na idea, a proposta da Xunta de Goberno Local, lógicamente, é que formen membros do Partido Popular da Xunta de Goberno Local que a partir deste momento, despois da votación que vimos de facer, recibirá atribuicións que lle corresponderían ao Pleno, só están representados membros do Partido Popular. En vista de que o alcalde tanto lle guste centrarse noutros concellos, tamén direi que noutros concellos existe a posibilidade de que grupos de oposición estén presentes con voto ou sin voto ou incluso estar ali nas xuntas de goberno local. É outra posibilidade que tamén do grupo de goberno de Soutomaior que tanto proclamaban os concellos abertos se negaron sequera a sentarse a falar. Entón, por recopilar cales son as cuestións que vamos abordando neste pleno para que a veciñanza coñeza. Vamos a ver. Eu entendo que queiras, entendo perfectamente que queiras recopilar. Estamos no punto 8, coñecemento da resolución. No, claro, aquí está un pleno. Isto é un pleno, Manuel, sí, isto é un pleno. Entonces, eu entendo que ti queiras, é dicir, estás opinando xa, pero de momento que manda no pleno son eu. E a mí me parece... No, eu quito a palabra, no, eu digo que estamos no punto número 8, coñecemento das resolucións da alcaldía. E estamos, é que claro, vamos a adaptarnos en cada momento a cada punto. Pero mira, iso pode ser, secretaria, eu estou adaptando absolutamente este punto, o que non vou facer a interpretación que ti me mandes, porque ata aí podíamos chegar. Mira, no. Se ti eu estou opinando sobre unha composición dunha xunta de goberno local, e lógicamente estou abordando cal é a situación que vai quedar con estes membros da xunta de goberno local despois das decisións que se veñen a tomar neste pleno. Se me queres retirar a palabra, retírama, pero é o que lle faltaba por escoitar a veciñanza, que me teñas que decir ti sobre e como debo decir as cousas. Era o que lle faltaba por escoitar a este... Bueno, pois por favor, respeta polo menos a miña liberdade de expresión para establecer neste pleno e enfocar os temas como nos consideremos. No, tampouco é así, tampouco é así. Se non queres respetar a miña liberdade de expresión, simplemente retírame a palabra e non farei. Estou distinguindo a unha resolución na que pode, que está facendo é un punto da orde do día, polo tanto, podo opinar sobre o punto da orde do día, e dando o enfoque que eu considero. Sí, absolutamente. Bueno, pues absolutamente. Pero isto son resolucións da alcaldía, informes sobre a resolución da alcaldía. Sobre os que eu podo opinar. Efectivamente. Como a to momento non che vou consentir, nin a ti, nin ao Partido Popular, que me diga como teño que opinar. Só así faltaría, nin como teño que enfocar un tema. No, Jesús, no. É que tanto vimos a falar aquí de concellos abertos, de que queremos colaborar, e agora ata vos molesta que opinemos ou que enfoquemos un tema como nos consideremos. Entón, mira, asumío, non nos ides calar, nin ides conseguir que falemos o que vos queirades que falemos. Pero se é o Concello de Galicia onde máis se fala, se é o Concello de Galicia, que probablemente haya que regulamentalo isto, efectivamente. Estou convencido que o Concello que máis se fala, con plenos cada 2 meses, tiñas que ir a un pleno do Concello de Pontevedra, tiñas que ir a un Concello de pleno de... Sí, son cada mes, sí, pero ali... Sí, claro, porque teñen a obligación de ser cada mes. Claro, aquí son teñen a obligación de ser cada mes, legalmente. Ten oposición estas resultas de goberno. Non o sei, bueno, pois infórmate. No de Tomiño creo que tamén, e no de Carballo tamén, e no outros... Sí, claro. Cando das información sesgada, vai parecer que... Mira, entonces os plenos en Pontevedra que hora son? Porque claro, se vamos collendo... Pactados, sí, pero son a unha, verdad? Claro, sí, pactados, cando falamos sin saber, pois metemos a zoca como acabas de meter agora. Se aquí, se ti falas por ti, falas por min, falas polo... Falas por todos. Pero se me estás intentando decir o que teño que decir... No, Dios me libre de semejante atrevemento. Abordando un tema. Dios me libre de semejante atrevemento, vamos. Opinando sobre... Bueno, vamos a ir acabando, vamos a ir rematando. Opinando sobre que unha resolución... Vamos a ir rematando, non che retiro a palabra. Fai unha última intervención e rematamos o intervención pedirei as que considere ti darás máis ou non. Vale, a última intervención eu decido cando pido unha intervención e ti decides se me das ou non. Moi ben. Entón, bueno, eu que quero decir é que esta xunta de goberno que vai estar formada por as persoas que acabamos de citar vai a ter atribucións que lle correspondían ao pleno. Iso simplemente é o que estou dicindo, un pleno que se vai celebrar cada 2 meses,
un pleno que se vai celebrar a 1 da tarde e que lle corresponderían decisións que van estar en mans destas persoas que dicta esta resolución da alcaldía, e na que os grupos, o grupo, neste caso, da oposición, os veciños que lexitimamente votaron para que fosen representados, e así o imos facer, pese a quen lle pese, por nós, pois simplemente non van a estar representados aquí. Nos creemos que iso pois, é unha anomalía, creemos que é un mal comezo por parte deste grupo de goberno o de gobernar dunha parte contra outra parte, e por iso creemos que estas persoas que, bueno, pues, conforman esta xunta de goberno, pois farían moi ben, que ao menos en manifestarse, é dicir, se concordan con que se suman competencias do pleno, con que non poidamos estar ali presentes simplemente para ver, para escoitar, sen voto, e con que estas cuestións ni sequera pasen pola comisión. Van ter esa responsabilidade. Entonces, a mí tamén me gustaría, e instovos, a que vos posicionedes. Veña, para rematar, informe da Alcaldía sobre a constitución dos grupos políticos. Constituíronse dous grupos políticos, o do BNG e do Partido Popular. O portavoz do BNG é Manuel Lourenzo Sobral e o portavoz do Partido Popular é Ramón Ángel Fernández Garrido. Alguna cousa máis? Simplemente que nesa cuestión que se constituen grupos para quero facer se pode unha modificación que cando fala os portavoces suplentes gustaríamos que viñese na resolución en disposición indistinta. É dicir, que se incorpore a os portavoces suplentes do BNG en disposición indistinta. E nós, como no papelón ponía portavoz suplente, puxemos un solo. Entón tamén queremos que sea como veña en singular, puxemos un, lóxicamente atendendo o que ponía claro, por eso, entonces si indistintamente tamén que sexan o resto dos concelleiros, si vamos a facer esa modificación, pois xa facemos as dúas. Nos parece? Está ben que hai un acordo, polo menos. Xa me sei, se vamos moitos máis. Estou convencido que sí. Moitos máis. Moi ben, pois veña, moitas gracias.